Eu descapitalicei-me comprando a obra dele, entonces eu, por lo menos, o pouco que sei de pintura, de arte, e me convenceu os fotos dos lados. Quero decir que me parece dunha magnitud extraordinaria. E non valorado, non sei por que non se valorou. Tuvo moitos anos en París, eu sempre digo que un salvoconducto viviu de 30 anos, como 30 anos, en aquel París dos anos 50, 60, 70 da pintura, non fixo outra actividade. Entonces aí hai que ter un pouco de clase, de sapiencia para sobrevivir en aqueles ambientes. Foi un rapaz nacido aquí no Barco, foi rebelde, a súa familia, daqueles anos pode ser considerado cliente, entonces estaba mal visto que se dedicara a arte, era unha cousa, moi abstracta, e ele, a pesar de todo, cursou o bachiller en Ponferrada e, según pudo, marchou a Madrid. O pai xa vendo que tiña moito empeño, entonces, pagoulle un profesor, un conocido daqueles tempos en Madrid, un conocido pintor, e, pronto deixou as clases porque ya era moi lento para ele creaba máis, non sei, de pronto dixo. Que máis decir dele? Tuvo unha serie de anos en Madrid, veu aquí a Galicia a expoñer. A súa familia, podemos decir que se desestruturou, quero decir que o seu pai volveu a facer outra familia, entón xa non podía ver como era desexado. E agora vos leería unha crítica de un profesor,